As familias das persoas dependentes de Outes poderán beneficiarse por segundo ano consecutivo da liña de axudas do Concello. O Concello de Outes lanza por segundo ano consecutivo unha liña de asudas para a mellora da autonomía persoal das persoas dependentes. Con esta axuda poderás emercar materiais como camas articuladas que faciliten a vida dos usuarios no seu fogar. Unhas axudas por segundo ano eh, destinadas á mellora da autonomía persoal eh, para persoas dependentes, eh, trátase de axudas que servirán para que estas, estas persoas ou as familias destas persoas puedan adquirir distintos eh, eh, utensilios, distintos, eh, digamos, eh, ferramentas que llevan permitir unha maior autonomía, unha maior eh, independencia a estas persoas no seu fogar. Bueno, pois poden ser dedicadas a mercar eh, camas articuladas, eh, plataformas salvas escaleiras... Esta xuda conta con preto de 8.000 euros. Este ano estamos dedicando, vamos a dedicar perto de 8.000 euros para que os distintos interesados, sobre todo en particular persoas maiores e persoas dependentes, poidan, poidan solicitalas. Ademais, dentro do Concello de Outes, pretenden por en marcha outro programa para que as familias das persoas dependentes poidan usar as diferentes ferramentas mercadas polo propio Concello por un tempo limitado senón en este exercicio no ano que ven eh, dedicar ou poñer en marcha un programa moi parecido pero no canto de que sexa es para adquisición por parte das familias destas, eh, deste, deste instrumental que o Concello, o Concello vai a mercar unha serie de eh, aparatos como camas articuladas, como acabamos de comentar e outros que serán prestados as familias que despois, eh, bueno, cando xa non os precisen, serán devoltos. Este é un programa que o que se pretende é facilitar a vida ás persoas dependentes e ás familias das persoas dependentes do noso Concello.